Buenas tardes, veciñas e veciños de Viveiro, amigas e amigos. Permítame, en primer lugar, en nome do BNG de Viveiro, darlles as grazas por arrouparnos neste acto central da campaña electoral do BNG da Mariña. Acto no que o noso candidato a Alcaldía de Viveiro, Bernardo Fraga, lles vai a expoñer as principales liñas programáticas do noso proxeto de goberno para Viveiro e para as nosas veciñas e veciños. Os últimos 25 anos da historia de Viveiro, da man dos gobernos do PP e do PSOE, fixeron da cidade de Landro un concello de segunda división, pésimas infraestructuras, servicios básicos escasos e precarios, aldeas esmorecendo no olvido, parroquias divididas por intereses, as disputas constantes do PP e PSOE, mesmo as disputas internas do PP, fixeron de Viveiro un pobo máis coñecido nos últimos anos polas demandas, xuicios e acusacións cruzadas entre os representantes de ambos partidos, que pola importancia do noso porto pesqueiro, do noso comercio, da nosa ría e das nosas praias e o seu potencial turístico ou do noso patrimonio e a nosa cultura. Viveiro precisa dunha política municipal con mayúsculas, precisa dun goberno que poña en marcha un verdadeiro modelo de xestión municipal que sexa capaz de resolver os problemas comuns das veciñas e veciños e capaz de poñer en valor os moitos recursos cos que conta, para así contribuir a xerar emprego e convertir Viveiro nun referente económico, social e cultural da comarca da Mariña. Moitas e moitos de vostedes se preguntarán por que é importante votar ao BNG. É importante e necesario votar ao BNG porque nos pelexaremos para que as nosas parroquias teñan unha oportunidade de futuro, unidas e non divididas. Porque nos traballaremos por un modelo de vida de vila, dinámica, viva e con pulso económico, apoiando o pequeno comercio fronte á implantación de grandes áreas comerciais. Porque traballaremos para que Viveiro viva de cara ao mar, ao xeto de poñer en valor e aproveitar o potencial económico da nosa ría. Porque desde o Venegá traballaremos arreo para prestarles as nosas e nosos veciños os mellores servicios como é de xustiza. Por todo isto e moitas outras razóns, e co compromiso serio, real e responsable, e co axuda de todos os viveirenses que, como vostedes, apostan por un cambio de rumbo na política municipal e na forma de xestionar o presente e o futuro do noso Concello, seremos quen de gañar estas eleccións. E co traballo do día a día do BNG desde o Goberno Municipal seremos quen de ofrecerle ao povo de Viveiro o futuro que merece e devolverle a confianza e o respecto aos nosos veciños. Oxe, máis que nunca, o desánimo popular ten que deixar paso ao compromiso colectivo do noso pobo. O meu poño a súa disposición de hoxe mesmo xa. En Viveiro todo é posible, se todas e todos nós queremos. Moitas grazas. deixo vos Deixos con Manolo Gado candidato número 3 polo BNG. Boa, boa tarde a todos e a todos o BNG de Viveiro preséntase a estas eleccións municipais con unha candidatura renovada, capacitada e decidida a defender os intereses dos veciños de Viveiro. En base a un programa de goberno participativo elaborado despois de manter xuntanzas con diferentes asociacións deste Concello, asociacións de comerciantes, de veciños, culturales, deportivas e doutros ámbitos, incluindo moitas destes moitas aportacións destes colectivos na elaboración do noso programa. Os veciños de Viveiro xa coñecen o traballo do BNG, saben como se notou o noso traballo na legislatura que formamos parte do goberno do Concello. E saben tamén como se notou ainda máis se si cabe cando deixamos de formar parte dele. Os veciños de Viveiro xa saben tamén como defenden os seus intereses as outras forzas políticas que se presentan esta a esta selección. Sabe moi ben como defende o Partido Popular os intereses dos veciños de Lodeiro e tamén dos veciños de Magazos. Isto por poñer soio dous exemplos. O actual goberno do PSOE tamén dice que defende os intereses dos veciños, mas non lle cadran os tempos. Pensemos, por exemplo, no funcionamento da piscina municipal. No mes de xullo do ano pasado, dicía o goberno municipal que pararía un mes para facer unhas reparacións. Entrides e voltas, a piscina volveu a estar operativa a semana pasada, despois de permanecer pechada nove longos meses. Se si falamos da situación económica, que dicir, as candidaturas da competencia semellanse moito. Estes últimos 4 anos do goberno do PSOE son idénticos aos gobernos do PP. Neste caso, a que non decadran os tempos son os traballadores autónomos, os pequenos e medianos empresarios que despois de prestar os servicios requeridos pasan as canutas para poder, poder cobrar polo traballo feito, tendo que chegar en moitos casos a ter que por unha denuncia no xulgado. Que vai facer o BNG neste eido se chega ao goberno do Concello? Pois o BNG vai basar a súa política económica en tres pilares fundamentales. Traballo, austeridade e honestidade. Estes tres pilares caracterizaron sempre o BNG e son ainda máis fundamentais nesta ocasión, dada a situación económica actual, cunha débeda bancaria importante e outra débeda moi abultada en facturas pendentes de pago. O BNG, despois de coñecer os resultados dunha auditoría externa que nos clarificará a situación económica real, elaborará uns presupostos austeros, creíbles e adaptados á situación de cada momento. Evidentemente non se pode seguir xenerando débeda. Serán uns presupostos equilibrados entre ingresos e gastos, pensando en que dentro de 4 anos a carga económica non sexa tan pesada. Como dicía antes, mantivemos reunións cunha serie de colectivos deste concello. Todos eles, sin exceción, mostraron a súa disconformidade coa actuación do goberno municipal. O descontento é generalizado. O BNG pide o voto as viciñas e veciños de Viveiro para trocar este descontento en confianza na laboura da xente que o represente no goberno do Concello. Dun Concello gobernado polo BNG. Quedan agora con Olaia Casas Chaves, candidata número 2 do BNG á selección de Viveiro. Moitas grazas. Boa tarde a todas e a todos. Antes de comezar, queremos dar as grazas por estar hoxe aquí no Teatro Pastor Díaz, por arrouparnos e por escoitarnos. Como vemos, acaba de dicir o meu compañero Manolo, o BNG de Viveiro iniciou unha campaña intensa e participativa, transparente e directa cos actos que vimos, a, que vimos levando a cabo en todas as parroquias do Concello dende o pasado 5 de febreiro que presentamos a nosa candidatura. Achegándonos tamén escoitando a todos os colectivos que participan activamente na vida do noso concello, culturais, deportivos, asociacións de veciños, de discapacitados, con eles elaboramos gran parte do noso programa. O Bloque Nacionalista Galego de Viveiro, con Bernardo Fraga a fronte, defende e promove o asociacionismo democrático e participativo. O BNG non ten ninguna política escura agardándonos fallado até o 22 de maio. E co voso apoio ímoslo a demostrar. Aplausos Dendo o bloque nacionalista galego, traballaremos arreo para, para desplegar políticas que defendan e garantan a igualdade entre homens, a igualdade real entre homes e mulleres, afastándonos da regresión que neste eido está cometendo o Partido Popular da Xunta de Galiza. Crearemos un Consello Municipal da Muller que garanta a súa participación en todos os ámbitos, no cultural, no político, no social. Apoiaremos a conciliación familiar e laboral. Queremos que os nosos veciños e veciñas poidan exercer os seus dereitos con liberdade. Cremos nunha atención á infancia de calidade. Crearemos un servicio de canguraxe municipal para os nosos pequenos e as nosas pequenas. Promoveremos campañas de sensibilización dentro do Concello en políticas de igualdade, como tamén faremos co idioma e a cultura, o noso idioma e a nosa cultura. O BNG, amigos e amigas, gobernará para as persoas, para os nosos maiores e tamén para a mocidade. Unha mocidade ben preparada que hoxe ten que emigrar, que está sometida a baixos salarios, a precariedade laboral e cun futuro indigno. Unha mocidade que co BNG no goberno terá futuro en Viveiro, Crearemos o Consello da Mocidade dendo que apoiaremos as manifestacións artísticas dos mozos e mozas do noso Concello, como tamén aulas de estudio que favorezcan o seu traballo, incluso en horario de noite. O BNG aposta pola cultura. Potenciaremos, como xa fixemos cando tivemos responsabilidades de goberno no Concello, o entroido de Viveiro e as feiras da artesanía, e recuperaremos a Semana da lectura. Crearemos un patronato de festas e xestionaremos a creación dun auditorio municipal. Dendo BNG, promocionaremos e apoyaremos o deporte de base e traballaremos para que Viveiro sexa unha cidade activa e vital, da que non teñamos que marchar, cunha oferta de cultura, de deporte e de lecer de primeira. Todas as eleccións son importantes, pero nun contexto político, económico e social Como o actual, estas son decisivas. Vota Bloque Nacionalista Galego. Co BNG en Viveiro hai futuro. Grazas e deixo vos co portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, Guillerme Vázquez. boas noites a todas e a todos. Eu reitero o agradecemento porque estén aquí todos vostedes neste acto do Bloque Nacionalista Galego. Hai que decir, ademais, que están vostedes voluntariamente, ninguén os trouxo en autobús, ninguén xes pagou a comida, polo tanto, agradecemos, desde logo, a súa presencia voluntaria. Né? E estamos falando de eleccións municipais nun contexto moi difícil, non sabemos que o é, con demasiada xente pasando por moitos problemas, problemas serios. Non? E, polo tanto, neste contexto, e buscando en como solucionar esos problemas, as forzas políticas deberíamos estar ofrecendo as nosas alternativas, as nosas propostas, dende logo, para como buscar, non solamente mellorar a xestión municipal, facelo ben nos concellos, que naturalmente sí, senón tamén que propostas, que alternativas temos para corregir o rumbo desta situación, desta situación absolutamente tremenda, para moitísima xente, no? de como sair da crise económica de maneira que esa saída sexa favorável á maioría social. Non favorável a Botín e os banqueiros, como está sendo ahora. Non, non, favorável á maioría social, a salariados e asalariadas, a pequenos e medianos empresarios, a autónomos, a mariñeiros, porque non, a labregos, a gandeiros, a todo eso, de todo eso deberíamos estar falando. E non somos o bloque nacionalista galego, e eu que lles direi é que o BNG non ofrece solucións máxicas. Nos non temos solucións máxicas. Eu xa sei que cando se entra en campaña electoral, algunha forza política empeza a ter visións, entra en trance, eu non sei se a veces usa fungos destos alucinóxenos e empeza, desde logo, a prometer todo o contrario do que está facendo. Todo máxico. A vostedes xa os ofrecerán solucións de todo tipo os mesmos que están causando os problemas hoxe, o cual non deixa de ser máis milagre que o da de Lourdes, non? Pero isto, desgraciadamente, é así. Nos non ofrecemos solucións máxicas, pero nos, cando menos, ofrecemos alternativas e propostas, como decía, para gobernar mellor os concellos, para mellorar a calidade da vida nos concellos, e tamén frente a esa crise económica e esa política de dereita que en este momento se está a facer por parte do goberno central e da xunta e sinto decilo así, porque política de dereita é a que fai un goberno e a que fai outro. Eso polo menos ofrecemos. E logo falarei de algunhas desas cuestións. Tamén ofrecemos compromiso contrastado. Contrastado, non de última hora. Compromiso con Galiza. E, dende logo, compromiso ca a maioría social. Quén senón o bloque de nacionalista galego está defendendo ano tras ano e día tras día os lexítimos intereses do noso país sean económicos, sociais, culturais, do idioma. Kénse non o bloque nacionalista galego. Queense non camiña xunta miles de persoas reivindicando un futuro mellor neste país queense non o bloque nacionalista galego. Ofrecemos tamén responsabilidades porque nos estamos dispostos a responsabilizarnos tamén nesta situación difícil, a diferencia de outros que fuxen das súas responsabilidades. Algún no caso do noso país, notoriamente. O señor Núñez Feijó, presidente da Xunta de Galiza, el non ten responsabilidades. El fuxe dos problemas. Fai últimamente de presidente avestruz, ese que mete a cabeza debaixo da de area a ver se si así, en fin, pasa disimulado. ¿no? Dende logo, nós tamén ofrecemos valores tan importantes os valores hoxe en política. Precisamente, cando temos multitud de xente representando políticamente o povo sin valores, sin máis valor a veces que o valor do propio beneficio. Pois valores, os valores que ten o nacionalismo e a esquerda, os valores democráticos que nos ensinaron a nos, dende logo, Castelao e Bóveda. E iso é importante hoxe en política, facer política con valores, con honestidade, con ética. e non só predicalos, eh? practicalos, porque moitas veces se predican e non se practican. Non? Ben, e dito eso, efectivamente, nos tratamos de introducir nesta campaña electoral e antes da campaña, e como sempre, propostas, ainda que sea difícil, que as poidamos transmitir moi alá, porque como vostedes saben, estas campañas electorais xiran ao redor deso que se dan chamar etimais. Con eso, se arregla, non? etimais ou promesas fantasiosas. Pero claro, se si estamos falando de eleccións municipais, deberíamos estar falando de cuestións tan importantes como financiamento dos concellos. Porque claro, hai que falar dun financiamento dos concellos en Galiza insuficiente e inxusto. Deberíamos estar falando en lugar desas de propostas que nos fan de unificar concellos de para arriba para baixo, de eludir o bulto, de suprimir as diputacións para dar paso ás comarcas e ás comarcas urbanas e así crear sinerxias e así prestar mellores servicios en vez de chorradas de fusión. E deberíamos estar falando, dende logo, da eliminación dese canon da auga que si vai a cobrar o Partido Popular despois do 22 de maio polo uso da auga propia de traídas e pozos porque si o vai cobrar deberíamos estar debatendo destas cuestións e podíamos debater de saneamento de rías e podíamos debater de multitud de cuestións E cando se fala tamén de crise económica e de soluciosa crise, tamén poderíamos estar debatendo sobre esta cuestión. Porque nos estamos absolutamente convencidos de que non é certo, non é certo que para sair da crise económica as únicas medidas que se poidan tomar son estas que se están tomando. Dende logo que non... Non é certo que se sairá ben da crise económica pola vía de retallar os salarios, de disminuir as pensións, de precarizar o emprego ou de despedir máis barato. Por aí non se sairá ben da crise económica. Simplemente seguirán, como decía, engordando os beneficios de uns poucos. O contrario, é unha política absolutamente ineficaz para sair da crise. Porque se o que se fai é disminuir o salario da xente, se as pensións casi non chegan a fin de mes porque suben os precios, pois naturalmente se consumirá menos, as pequenas e medianas empresas terán dificultades para vender e os autónomos pecharán por milleiros. Se é tan sencillo como esto, é un fracaso absoluto a política, a aplicación da política da dereita. E se non fixense vostedes, que levamos dous anos de aplicación desa política e as cousas non só non melloran, sino que empeoran. Non é certa afirmación que di que o sufrimento de hoxe vai a ser a bondade de mañá. Non, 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 non. Os padecimentos e os retallamentos de hoxe serán os retallamentos de mañá se si entre todos e todas non lle facemos frente a estas políticas. Eso é así. Aplausos Con a mesma que lles digo, e si non, vostedes terán oportunidade de comprobarlo e non desmentir o que digo, que ademais a dereita, a dereita económica é insaciable. Esa afirmación que se fai de vamos a restringir, bah, as condicións laborais, salariais, o propio estado do bienestar para calmar os mercados é que non é certa é es que os mercados, os especuladores, a gran banca, que por certo ten nomes e apelidos, esos non se calman por moito que lles des de comer. Esos cada vez engordan. É como a fiera, a fiera non se calma dándolle de comer, engorda. E isto igual, e se non escoiten vostedes a Miguel Ángel Fernández Ordóñez, Miguel Ángel, bueno, Miguel Fernández Ordóñez, sempre me equivoco porque se quitou Ángel. E que di don Miguel? Miguel. Don Miguel o que nos día que está preocupado polo exceso de salarios que se cobran hoxe no Estado Español. Claro, non está preocupado polo sel, polo seu, que é o que nos preocupa a nos, ese sí nos preocupa a nos, ele está preocupado polos salarios excesivos. E que significará esa cousa? Ah, pois significará que efectivamente hai que seguir recordando salarios porque teñe o que decir, cobrades moito. Moito, moito, moito. E os pensionistas non che digo, e os pensionistas non che digo, de luxo están, de luxo. E logo, claro, a veces cando un ten exceso, verdad, se dan malas prácticas, queren nos facer virtuosos no fondo, pretenden que se caiga, caigamos na virtud absoluta, na virtude, porque claro, cobramos absolutamente demasiado. E podíamos falar de como ter ingresos no Estado, non? Porque vostedes saben tamén que nos contan unha e outra vez aquello, claro, mire, hai que retallar os dereitos sociais, a sanidade vamos a ter que empezar a pagala entre todos, a educación eso de gratuita xa non vai poder ser, porque isto es que non se sostiene, dicen. Non é posible. Dicen, claro, baixan os ingresos, nos din. Home, claro, baixan os ingresos pero aquí solo pagan os que menos tenen. Os que menos tenen vía IBE, vía por estas cousas, para aquí, para lá, vía renda. Pero hai unha forma de aumentar os ingresos. Porque eu, o que lles quero decir é que cartos hai, pero cartos hai a mansalva. Non é certo que non haya cartos. O único problema é que uns poucos son os que os teñen. Ese é o problema que hai. E entón será a nosa obriga facer unha reforma fiscal progresiva de maneira que sea normal a cousa esta de pagar impostos. Que pague máis, que máis ten. Sempre foi así. Digo isto porque nos, en algún tempo, polo menos os que temos máis anos e agora seguro que tamén, sempre admiramos aquel modelo sueco, non? Aquel modelo sueco que tantas prestacións sociais, que, en fin, que tanto benestar xeneraba, pero non se facía do aire, ¿eh? e é que se cobraban moitos impostos, e moitos impostos os que máis tiñan. A mí me ben a cabeza aquel famoso Berman, director de cine, que claro, se marchou un paraíso fiscal daquelas, non? É que eso é así, polo tanto, por que non debatimos destas cuestións. E podíamos falar non solamente de reforma fiscal, para ir a ese nicho dos que teñen cartos que os teñen, e que hai fraude fiscal por un tú. Ou non o sabemos. Home, e eu digo aquelo, home, se somos capaces, ou eu non, eh, pero bueno, se son capaces de facer unha guerra en Irak, malo sea que non sean capaces de atopar un nicho dun defraudador, será algo máis fácil, digo eu. Será porque non se quere, Pero podíamos falar de outras cuestións, un dos problemas que está tendo a pequena e mediana empresa e todo o mundo di, e todo o mundo repite di, é que non hai crédito. É que a banca privada non dá crédito, e é certo, non o dá. Pero entón, por que seguir así? Fagamos banca pública, pero por que non facer unha banca pública? Si con Franco había banca pública, hombre, que non estamos falando de nada extraño. Digo isto porque en este en estos mecanismos financieros xa saben vostedes, no digo, digo, yo porque claro, é o que nos fai entender algunhas das cuestións, non? Agora estamos con este tema da débeda dos estados, no a débeda pública, por certo hai que conter o déficit porque hai que pagar a débeda pública, en esencia, isto é moito máis sencillo, hai que traballar todos máis, pagar todos máis, perder todos menos para que a banca alemana e iso, en fin, siga ganando cartos. Pero a cousa chega a extremos absolutamente ridículos, insostibles, imposibles de decir que podemos seguir así. Temos un Banco Central Europeo, ¿no? Banco Central Europeo, que sei que presta os cartos, e su a 1,25%. ¿No? Presta os 1,25%. Bueno, e entón como é que a banca lle cobra aos estados os cartos aos 4, 5, 6 ou 7%? Pero a lógica non sería que o Banco Central Europeo lle prestara directamente aos estados en vez de un usurero intermediario de maneira que efectivamente teñamos que pagalo todo. E que é así. Por lo tanto, esta situación a que nos levan non é inevitable. Non é certo que non se poida reformular en un sentido positivo. Non é certo. O que hai é que salirse das políticas da dereita. Salirse, ademais desa política, eu vou a decir cobarde porque hai que en di que retallando dereitos de pensionistas ou baixando salarios de persoas fai unha política valente. E eu que me pregunto é que terá de valente arrearlle caña aos débiles. O valente será enfrentarse aos poderosos. Polo tanto, que ten de valente semellante política? E en esto... E en esto estamos, e como non hai propostas, pois non hai nada que decir, e entón Partido Popular está outra vez repetindo a campaña das eleccións galegas. Feijó 009 pasa a ser Feijó 011. E estos días pensando que repetindo a mesma campaña pois lle vai dar resultado, home anterior deullo, ¿no? Pois volve ao mesmo, ¿no? Ahora estamos outra vez na santa austeridade popular. A mí me teñen emocionado. Caime as vaguas cada vez que oigo a este redivivo San Francisco de Asís previonar pre, pre, a austeridade. E claro, eu digo, pero por que necesitarán tanto falar de que son tan austeros, tan austeros, tan austeros? Claro, a mellor é que necesitan falar de que son tan austeros, tan austeros, tan austeros, porque a xente non o cree. E non ve que sean tan austeros, tan austeros. Bueno, e dándolle unha volta a todo isto, pensei, dice, pero igual efectivamente están practicando algunha política de austeridade. E atopei unha. Dende logo, mira, efectivamente, hai moito menos gasto este ano último por parte de concellos, de diputacións, de alcaldes, dende que non votan os emigrantes. Dende que non votan os emigrantes, empezaron a forrar en billetes de avión, en hotel, en cheques, en paparotas, aí si sí. Claro. almas sensibles, como ven vostedes, iban naturalmente por sensibilidade, polo que iban a viaxar. Bueno, e últimamente tamén o señor Feijó sigue firmando manifestos. Onde firmou outro? Outro manifesto, un contrato, un auténtico contratista. É o que lles quero decir é que é tan pouco creíble como o anterior. Digo isto porque o señor Núñez Feijó firmou eh, antes das eleccións galegas outro manifesto, En este caso eran 14 puntos, por certo, no mesmo escenario, Os dos Reis Católicos, gusta o sitio. Bueno, como este empezaba por aquelo de combater o paro como máxima prioridade, en fin, a segunda, defender os sectores productivos, a terceira, disminuir os gastos en publicidade, bueno, como esta efectivamente non se cumpliu, ni por asomo poden pensar tamén como se vai a cumplir a seguinte. Eu creo que nunca segundas partes foran boas porque efectivamente a xente cada vez empeza a entender que as cousas por aí, polo mismo sitio, non deixan de ser un engaño. En esto, tamén, e xa para ir acabando, nos atopamos con que o Partido Popular nos dedica as nos dedica súas mellores baterías, os súas mellores ataques dialécticos. Non lo dedica o bloque nacionalista galego. Non? E estes días xa comentábamos antes de entrar. Non? Aí o señor Feijó está dando as todas. O Partido Popular dá todo dixo outro día, e repite, eh? dice, é que votar o bloque nacionalista galego é votar o PSOE. Que xa é difícil, non? Porque, claro, dices, coño. Ah, non, pero insistiu e dice, é que votar o bloque nacionalista galego é votar a Zapatero. Entón manda truco na Habana xa, porque isto entón xa se pon máis complicado, non? O que nos quere decir, é que votar o bloque nacionalista galego é votar o bloque nacionalista galego e, polo tanto, garantizar que o Partido Popular non gobernará nos Concellos de Galiza. Eso que nos quere decir. E como eso é o que nos quere decir, eu lles invito a que o fagan. Voten bloque nacionalista galego, porque si, sí, porque neste país, porque na Galiza o único voto útil para frear a política da dereita, para frear o Partido Popular, vai xe o micro, é o bloque nacionalista galego. É que non hai outra, decímolo nos, pero se o sabe tamén o Partido Popular. Polo tanto, fagamos de caso, voten bloque nacionalista galego, non deixen de votar, porque a pesares do que digan, a pesar da transmisión, da resignación, do todos son iguais, do nada merece a pena, mira, quédate, nin siquiera vayas a votar. E o que lles digo é que si hai alternativa, si hai futuro, naturalmente teremos lo que construir entre todas e todos, pero tamén votando o bloque nacionalista galego. E, dende logo, se si hai futuro en algún lado votando BNG, en Viveiro, poñendo de alcalde a Bernardo. Nada máis, moitas gracias. Boas tardes, amigas e amigos. Quero antes de comezar darvos as grazas, como xa deron todos os anteriores, eh por acudir a este acto de presentación do programa electoral do Blóco Nacionalista Galego de Viveiro. Permitídeme, antes de comezar quixera facer unha mención especial a un militante de Viveiro que nos deixou o pasado día 23 de abril, compañeiro e traballador incansable do nacionalismo galego en Viveiro. Pídovos un aplauso de homenaxe e recordo para Carlos Sánchez Rivera. dicía, xa para comezar, un dos candidatos á alcaldía das outras forzas políticas que se presentan a estas eleccións que teñan a intención de facer borrón e conta nova. Eu diríalles que o borrón que o fagan eles, que levan case 30 anos no Concello e todos tiveron responsabilidade de goberno. Eles que fagan o borrón. A conta nova xa poñemos nós. A conta nova pon o Bloque Nacionalista Galego. Somos, amigas e amigos, a única, a única forza renovada, preparada e que realmente presenta un equipo, e podo dicilo en voz moi alta, un equipo para gobernar, que fará fronte ao goberno municipal sen complexos, con ilusión e enerxía plena para conseguir levar a cabo o compromiso que adquirimos coas veciñas e veciños no noso programa electoral. No Benegado e Ibeiro levamos traballando moito tempo na elaboración dun programa serio e real, que constitúa un claro proxecto para o futuro e o modelo de cidade que queremos. Trátase, ademais, dun traballo realizado coa colaboración da cidadanía e que recolle propostas das distintas asociacións e colectivos do Concello. Nos, por cada discusión, por cada insulto, por cada disputa personal que exista no Concello, poñeremos por diante ideas, proxectos e futuro. A nosa primeira preocupación, como como a da maioría das veciñas e veciños, a día de hoxe é o paro. Son 1245 persoas que se atopan neste momento sen traballo no noso concello, das cales 155 son menores de 25 anos. Doinos a alma ver como como un amigo ten que emigrar a Canarias, outros dous veciños se van para a Argentina, outros marchan para Alemanha, e así sucesivamente un día tras outro, por falla de oportunidades que existen, que, por a falla de oportunidades na nosa terra. Temos que parar esta sangría. O BNG pon políticas de creación e medidas activas de emprego en riba da mesa. Impulsamos o polígono industrial de Landrove cando estábamos na xunta, porque fomos nós. E agora encherémolo de empresas no goberno municipal. Construímos e rematamos a residencia de Maiores de Viveiro, tamén no Goberno da Xunta, e que logo o Partido Popular tardeu un ano en abrir e que chegará a ter 80 postos de traballo. Apostamos no noso programa pola creación dunha sementeira de empresas, idea que, por certo, o candidato do Partido Socialista xa tentou facer súa, dicindo outro día que xa estaba negociando unha sementeira de empresas, En oito anos non oímos nin falar nada deste tema. E agora que o BNG volve, como xa levaba no 2007, a reivindicar a súa creación, de repente el xa está negociando. Increíble. A min, alégrame que o faga. Iso quer decir que non estamos a facer as cousas ben, que eles están sen ideas e que veñen a remolque. No BNG definimos con claridade no programa de futuro que tedes nas vosas mans o modelo de cidade que queremos, unha cidade moderna e dinámica, unha cidade atractiva e coidada para a vida das nosos veciños e veciños. Aprobaremos definitivamente o plan xeral, levado á última hora para a súa aprobación inicial no pleno municipal, garantindo o seu, o seu seguimento para convertir, convertir o urbanismo do noso Concello nun urbanismo que protexe o medio e se ponha ao servicio da cidadanía e non de outros intereses, como xa ocurriu no caso das veciñas e veciños de Lodeiro, que teñen o noso total e absoluto apoio. Non é xusto que paguen xustos por pecadores e, inda por riba, os pecadores nin sequera asuman as culpas e pidan perdón. Apostamos polo impulso da rehabilitación do casco histórico de Viveiro e a creación de plans especiais de rehabilitación nos núcleos antigos de Covas e Celeiro. Temos claro que queremos para o muelle vello, tan claro que incluso asinamos co comercio de viveiro. Queremos un aparcamento soterrado e de superficie, zonas verdes e unha pequena área de ocio e servizos. Iso sí, nunca comercial como propón algún. E aproveito outra ocasión máis, e xa van moitas, para pedirle a costas e a portos que se teñen o diñeiro como dín para invertir no porto de Viveiro, que recuperen as concesións, que fagan un gran proxecto que repercuta finalmente na entrega das competencias da zona no Concello de Viveiro para beneficio das nosos veciños e veciños. <laughs> xa dixen anteriormente que temos modelo de cidade. Temos un modelo de cidade no que impulsaremos a creación do carril bici, sobre todo a conexión dos tres núcleos urbanos, a atención do servicio de transporte de autobús moi deteriorado e con poucas conexións coas parroquias, creando un, serv un servicio de brus interparroquial. Elaboraremos un plan de regularización do tráfico urbano de Viveiro, que, que dé solución a este gran problema, Problema máis grande aínda coa demora na execución por parte da Xunta do Partido Popular do trazado da variante de Viveiro. Queremos a variante aprobada no Pleno, queremos que non destrua magazos e queremos la xa. No BNG escoitamos á xente. Celeiro ten un asteleiro imprescindible para a reparación dos seus barcos. Ainda que se seguen coa destrucción do sector pesqueiro que está a levar a cabo a Unión Europea, co apoio do Partido Socialista Español, pois poucos quedarán que amañar, non? No BNG traballaremos para conseguir o cambio de ubicación do asteleiro de Celeiro a outro lugar dentro do porto, para non perder nin o servizo nin os postos de traballo que xenera e poder así rexenerar a fachada marítima de Celeiro, a praia de Celeiro coa creación de novos espazos públicos para disfrute da poboación. mentre eles seguen a discutir nos medios sobre cal é mellor ou peor, cal o fixo mellor ou peor, no BNG seguimos aportando máis ideas para o futuro do goberno de Viveiro. Temos un potencial turístico impresionante, con preciosas praias, paraxes naturais espectaculares, moviment, mo, mo, monumentos históricos e únicos que temos que explotar moito mellor do que se está a facer. Crearemos un foro de turismo no que estén presentes os sectores implicados, que elabore un plan de turismo anual serio de promoción do noso Concello. Apoiaremos, como xa ofixemos, cando tivemos responsabilidades no Goberno, a, a todas as asociacións de comerciantes do noso Concello, como dinamizadoras da actividade económica comercial de Viveiro. Crearemos a mesa local do comercio, obligatoria por lei, e que, por certo, como podedes imaginar, non creada polo, polo Goberno Municipal. No Bloque Nacionalista Galego de Viveiro cremos no desenrolo da de economía productiva a través da defensa dos sectores básicos da nosa economía, como son o sector pesqueiro e o medio rural. Un Concello que ten un dos portos máis importantes do Cantábrico, ten que ter unha Concellería do Mar, eh, nos crearémola como vehículo indispensable para a promoción dos nosos produtos do mar e a atención ao sector pesqueiro de Celeiro. Apostamos polo incremento da produtividade nas, nas nas actividades forestais, desbroces e tarefas do monte no seu conxunto. Apoiaremos a todas as explotacións gandeiras e agrícolas do noso concello. Incentivaremos o cultivo mediante a creación de hortas públicas no entorno urbano, como xa fixo o BNG en Santiago ou Ribadeo, que axudan ao mesmo tempo a promover a agricultura ecolóxica e a, conserva, a conservar variedades hortícolas tradicionais. No BNG preocúpanos profundamente O coidado do entorno no que vivimos, entre todos temos que protexelo e respetalo. As praias de Viveiro son de primeira calidade, son de primeira calidade, polo que o BNG impulsará a recuperación das bandeiras azuis nas nosas praias, así como a súa limpeza e coidado durante todos os meses do ano. recuperaremos e sinalizaremos as rutas de sendeirismo do noso Concello, protexeremos e manteremos coidados os espazos naturais como o solto da retorta, a fraga das aimas ou a ínsua. Apostaremos pola reciclase con campañas específicas, co soterramento dos, conte dos contenedores de lixo para evitar o impacto visual que supoñen e impulsaremos a creación dun plan de recollida do lixo no interior do casco histórico que remate coa asistencia de contedores apilados nas diversas rúas. No BNG temos tamén un programa de deporte, xa o demostramos que sabemos gobernar neste eido. E claro, é ben desenrolado, que aposta profundamente polo deporte de base, mediante o impulso da creación da Fundación Viveiro Deporte que implique as entidades deportivas e a patrocinadores privados no desenvolvemento do deporte de base. Recuperaremos os xogos tradicionais, perdidos e abandonados polo actual goberno, que, por certo, levaban no programa, Apoyaremos a todos os clubes e entidades deportivas mediante a realización de convenios anuais e a garantía, como xa fixemos durante o noso goberno, do seu cumprimento. Melloraremos as infraestructuras deportivas, impulsando a finalización da idea que xa presentara en numerosas ocasións o compañero Mitas e que agora se está comezando a realizar coa realización do campo de fútbol de lavandeiras, con pistas de atletismo, gradas e vestiarios, para convertila así nunha gran área deportiva referente na nosa comarca e no norte de Galiza. Non me quero esquecer na miña intervención do noso programa para a mocidade. O BNG busca activamente a participación da mocidade na vida municipal a través da creación do Consello da Mocidade. Consello, por certo, xa proposto no ano 86 polo actual alcalde, que por moito que queira esconder, estaba naquel ano gobernando o noso Consello con aja de alcalde e que agora no seu goberno non tivo a ben levar a cabo. Crearemos, como pide a mocidade, un skatepark Melloraremos os locais de ensayo, impulsaremos a creación de novas bandas musicais, apoiaremos todas as manifestacións artísticas da mocidade tal e como merece. Xa falou a miña compañeira e futura tenente de alcalde, Olaia, porque vai ser tenente de alcalde, estou convencido. Xa falou da política cultural do BNG, O BNG xa tivo a responsabilidade cando gobernou o Viveiro. Creo que calquera de vos pode comparar a política cultural do BNG coa política cultural do actual goberno. Neste caso, gañamos por goleada. Temos ideas, que é o que a eles lles falta, temos ganas, cremos na cultura e temos un programa e aí, e aí diante o tedes. Por último, quédame falar de cartos, do que xa falou Manolo. Futuro, segundo tenente de alcalde, evidentemente. xa falou o Manolo eh, da situación económica do Concello. Estamos nunha situación económica precaria que vende moitísimos anos do goberno popular cunha débeda enorme creada e con oito anos de goberno socialista que non foi capaz de afrontala, non foi capaz de afrontala, senón que incrementou considerablemente. Non somos serios, ao contrario deles, e cumprimos coas nosas obrigas cando gobernamos. Faremos os orzamentos municipais cada ano contando coa participación das veciñas e os veciños para que eles decidan en que queren invertir o seu dinheiro e cales son as súas prioridades. Nos, ao chegar ao goberno, teño clarísimo que así será tamén, Faremos como faría calquera ao chegar a unha empresa ou entidade, unha auditoría para coñecer o estado das contas, non é tan grave unha auditoría, e posteriormente un plan de saneamento económico para garantir o pago da débeda a todos os proveedores e que así coñezan cando van cobrar. En definitiva, aquí tedes o programa do BNG, un proxecto de futuro froito do noso compromiso con Viveiro, Este é un viveiro que só pode levar a cabo un equipo de persoas moderno e preparado, coñecedor de viveiro e as súas xentes. Hai alternativa, amigas e amigos. Hai alternativa no BNG. Alternativa que nos levan gobernando toda a vida eh, que convertiron o Concello nun patio do colexio onde discuten por quen ten a pelota. Nos poñeremos a seriedade e o compromiso fora das disputas persoais absurdas entre uns e outros. Estamos seguros de que o povo de Viveiro está farto deles, está disposto a romper o círculo que levan tantos anos conformando no BNG creemos que outro viveiro é posible, é posible unha cidade viva, moderna e dinámica, referente no seu entorno, atractiva para as veciñas e veciños. Creemos que outra forma de facer política é posible en viveiro, dende o profundo respeto a uns e a outros, unha política construtiva que aporta esforzo e traballo continuo para mellorar o noso futuro. Este é o proxecto que vos ofrecemos para Viveiro coa vosa forza, o noso traballo, ilusión e compromiso, en Viveiro hai futuro. Adiante e moitas gracias.